Gracias por estar aquí. Non me dá o cable máis, quería dar un paseo hasta lá, hasta o fondo, porque se non tempo de fazer footing, pero bueno, só para eu chegar a casa. Vamos a dar comezo ao que é o festival este pro do Pobo Saharaui, e vamos a dar comezo coa Asociación Cultural Aloia, de Pazos de Borbén, o grupo Inquedanzas. Agardamos que se esa... Pazos de Borbén, non, perdón, Pazos de Reis. Pazos de Reis, Pazos de Reis, entidade local do Concello Tudense de Tui, obviamente que sí. Vamos a dar comezo xa, entonces, con este grupo, ou agrupación Inquedanzas. E sin máis, cando que grandes amigos podemos xa darles comezo. Adiante. Sí, música en vivo y en directo.